O terceiro circuito de carreiras saudables Corresán chegou a súa cuarta proba o pasado día 22 de setembro, nunha cronoescalada individual ao Monte Pedroso dende a Granxa do Xesto. A proba, como dicíamos, consistiría nunha cronoescalada individual, no cal os corredores saíron de un en un. Os adultos realizaron un percorrido de algo máis de 3 km, cuya saída, situada na Granxa do Xesto, estaba prevista para as 11 horas. Dende os primeiros metros, os atletas debían subir dun en un ata a meta situada no alto do Monte Pedroso, con desnivel exixente para todos eles. O atleta internacional santiagués, Pedro Nimo, sería o atleta que pararía o crono nun tempo menor de 12 minutos e 46 segundos. A máis dun minuto chegaría o segundo atleta clasificado, Iván Iglesias, sendo en mulleres Paula Saelices a vencedora nesta proba cun tempo de 20 minutos e 3 segundos. A seguinte carreira do circuito Corresán será o vindeiro 11 de outubro cun percorrido entre a Cidade da Cultura e o Estadio de San Lázaro.